Bueno, hola, boas tardes, moitas grazas a Ana e Margarita e a Academia, claro, por terme convidado a este acto. Margarita non está, pero non é porque eu este aquí, sino porque precisamente hoxe estrea unha película, non? En Santiago, creo. Unha película dela. Ben, para mí, este convite representa unha oportunidade máis de poder afondar, de poder regresar, recuperar a lectura analítica da obra de Luisa Villalta e, ao mesmo tempo, máis unha vez, de recuperar, hasta o punto en que desde a memoria se pode recuperar a súa imaxe, a súa figura, a súa presenza humana, que tan necesaria foi para nós e que tan felices nos fixo a moitos e moitas de nós. Ben, eu son moi obediente e, por tanto, fixen un texto que na súa lectura non vai superar a media hora. Espero, a menos que por alguna razón, en algún momento dado, me bifurque, como diría Manuel María, e se me bifurco, pois a mellor me extravío, pero vou tentar non bifurcarme demasiado. O título da miña comunicación é Luisa Villalta, poeta da cidade. Teño que leerlo, naturalmente. Preferiría que o sistema fose outro, é dicir, que houvese uns guións, unhas fichas, un tal, e poder falar a partir delas. Pero como os textos se piden para a súa publicación, bueno, pois xa, decididamente, escribín o texto e non fixen ningún guión. Desde Baudelaire, a cidade contemporánea vive no poema, interpretada, transformada, obxecto de admiración, de rexeitamento ou dun complexo conglomerado de emocións contraditorias. A xeografía poética da cidade exprésase a través dun mapa universal de capitais inseparáveis dos nomes dos seus poetas. O Spring de París de Baudelaire, Lorca é poeta en Nova York, o fervor de Buenos Aires de Borges, Londres en Eliot, Pasolini e Roma, Pessoa e Cesario Verde a percorrer o mundo de Lisboa, o Madrid dun millón de muertos, tal como di o verso de Hijos de la Ira de Damaso Alonso, a Barcelona de Josep Carner, etcétera, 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 claro. As cidades de Galiza foron edificadas a sí mesmo con materia prima de poema. Tempo de Compostela, de Salvador García Bodaño, o Lugo de Pimentel, ou o da Fraga Prateada de Darío Xoán Cabana, Vigo na poesía de Luz Pozo, Ramiro Fontes, Manuel Forcadela ou Helena de Carlos, A Coruña de Miguel Anxo Fernambello, Pilar Pallarés e Xavier Seoane, o Ferrol de Xoana Torres, Santiago de Compostela nas voces de Uxío Noboneira, Méndez Ferrín ou Vítor Vaqueiro no seu libro 1968. Autores nosos habitaron outros lugares de alén de nós nos seus poemas. Bogotá e Cali, nos cantos caucanos de Avilés de Taramancos, a paisaxe de Glasgow de Vicente Araguas ou o Cork de Irlanda en Diario de Crosses Green de Martín Veiga. A este listado, necesariamente incompleto, compre engadir o nome principal de Luisa Villalta, que, como moitos e moitas dos poetas citados, traspasou os lindes do referente urbano concreto para procurar o significado universal da cidade. Non todos os autores e autoras da anterior nómina dedicaron libros completos a tal esforzo de inquisitiva interrogación. Luisa Villalta, como outros e outras poetas, pero cunha enerxía que singulariza especialmente o seu discurso, mostrou sempre unha vontade clara de exploración do ser da cidade. A Coruña como referente espacial superado na súa identidade por o horizonte simbólico da universalidade. A continuación teño aí unha serie de citas que vou obviar procedentes de Ruido, de Papagaio, onde se fai claramente presente ese referente urbano. Porque o que quero é centrarme fundamentalmente en concreto, claro. O monográfico Tratado Poético da cidade titulado En Concreto, do ano 2004, é o libro máis ambicioso, exixente e rigurosamente construído de Luisa Villalta e un dos máis altos logros da poesía de nós. Aos poemas que lle deron corpo e que caracterizan a autora como poeta da cidade, como unha das máis brillantes intérpretes do universo cidadán, dedicarei as páxinas que seguen. E ora, unha breve bifurcación. Luisa Villalta, sen dúbida,
foi unha poeta instalada no interior do perímetro do sistema, e non nas marxes. Ese sistema, o noso sistema cultural, como calquera sistema cultural, non ten as dimensións dun estadio de fútbol. De eso temos que partir. O noso sistema, para homes e mulleres, no tempo que estamos vivindo o século XXI e desde finais do século XX, é un espazo onde collemos todos, pero un espazo pequeno. Un espazo pequeno de calidade, de altísima calidade. O máis interesante para min é insistir en que Luisa Villalta viviu absolutamente integrada no sistema que é un sistema de resistencia, ademais, con nós. E digo isto porque se suscitou outro día, na primeira xornada, bueno, non chegou a haber debate, pero falouse da suposta marginalidade de Luisa Villalta e de Xela Arias. Eu creo que para afirmar tales cousas compre aportar documentación. Con motivo da celebración do ano dedicado a Xela Arias, pois eu saín ao paso desas mesmas afirmacións sobre a marginalidade e publiquei un artigo que está nun número dos cuadernos de Ramón Piñeiro, onde con datos demostro que Xela Arias estivo presente desde o primeiro momento en que saeu a luz pública, moi nova, por certo, presente sempre na sociedade literaria, na sociedade cultural, con publicacións, con reseñas dos seus libros, con presenza en recitais, en congresos, etc. E afirmo que a Luisa Villalta lle aconteceu o mesmo. Bueno, en concreto, é o relato dunha viaxe iniciática, a que a protagonista, poeta camiñante, emprende o día en que decide abandonar a casa dos pais e romper o seu primeiro poema, tal como declara a voz do eu lírico en versos do poema titulado Habitar, situado nas primeiras páxinas do libro. Rompín o primeiro poema ao perder de vista os pais, os amigos, os compañeiros ausentes. Trátase, de acordo coas normas desta modalidade mítica e literaria, a viaxe iniciática, de ceibarse dos vínculos dos vellos modos de existencia para entregarse a unha aventura de novas experiencias e a un proceso de renacemento e de transformación radical. Aconteceu romper tantos primeiros poemas como veces nacín desmedida de min tras de min e aínda despois de cada resurrección. No poema Iniciación, integrado tamén na primeira parte do libro, denominada Brasón, a autora declara xa no mesmo título o sentido e intención do seu periplo, a procura da liberdade propia e da liberación colectiva, unha vez traspasadas as portas de acceso a unha saída que facilite o abandono do ámbito da conformidade, da atafegante clausura interior. Son as portas, cegas de esperar, a iniciación sinxela e orgullosa da liberdade de ser. Non vou decir fin da cita ni comezo da cita, procurarei na lectura de algunhas citas, que son bastantes, dos poemas en concreto, facer unha pausa suficiente antes da súa lectura para que se perciba que a voz é de Luisa. A ruta liberadora conducirá, pois, ao territorio da independencia persoal, que, non obstante, só será atinxida a través da actividade civil e comunitaria, coa cidade no centro e no horizonte da acción transformadora. Nos seguintes versos do mesmo poema queda enunciado con rotunda vontade o proxecto de aventura iniciática. Fico libre, rematadamente libre no segredo de interpretar na secuencia dos meus xens calquera ideal de identidade e fabricar común convicción de sermos libres na cidade a que non renunciamos. Trátase, pois, dunha liberación individual e colectiva que se realiza ao impulso do sentimento de orgullo propio das persoas que comparten un segredo exclusivo e transcendente e comparten tamén a íntima satisfacción dos iniciados. A viaxe que a poeta decide realizar e que o libro describe en itinerarios de sentido simbólico, alicerzados en reflexións de múltiple dirección, existencial, sociolóxica
histórica e política é unha suma complexa de percorridos a través da cidade na que a viaxeira exploradora se interna a baixar desde o seu barrio alto, a descender aos sotos abismais da marginalidade e a derrota, en ascenso de ancellada revolta popular, ou, nalgúnha ocasión, en difícil trasecto de subida polos carreiros do propio poema. Hai un poema moi significativo en este sentido no que Luisa expresa a aventura que significa construir un poema, non? E a construcción do poema representa un movimento de ascenso, de difícil ascenso, ata alcanzar o cimo no que o poema fica definitivamente construído. Espera, expectativa, promesa e anuncio son os sustantivos centrais dun campo semántico activo ao longo de todo o libro como expresión dun movimento anímico de alerta e desacougo. Como corresponde ao xénero da viaxe iniciática, a heroína protagonista desta aventura debe enfrontar a sombra de grandes atrancos, entre outros, os derivados da propia consciencia vacilante, do ánimo inseguro, da indecisión. Ía, pero vou, aínda vou, xa vou, acaso irei. Os seus pasos detéñense no poema titulado Atención, fronte a unha parede que impide o avance e a poeta non pode seguir pensando, un verso dela. Non? Interrompido provisoriamente o camiño da iniciación, que é tamén ruta do pensamento. A viaxeira progresa en ansioso rumbo de coñecemento, pero a parede súpeta frea a súa marcha. Aranco e sucumbo, o movimento é imposível. A raiva entusiasta bate ás veces contra a tentación de regresar aos modos e maneiras familiares. A seguridade do pacífico ancoradoiro burgués é moi curioso tamén estes movimentos anímicos de dúbida nun momento dado, está unha aventura de internamento nunha nova experiencia persoal e colectiva que implica, como dixen ao principio, desprenderse dos vellos modos familiares, da bella ancoraxe no fogar ou nas conviccións burguesas, non? Que non digo que se trate de unha ancoraxe persoal, estou falando da construción dun eu poemático, non? En fin, hai momentos de dúbida e de medo a regresar ao punto de partida, ao comezo da viaxe, a non ser quen de enfrontar os retos que esa viaxe representa. O proceso de mudanza persoal asenta nun progresivo movimento de identificación e integración co ser antropomórfico da cidade, que é un corpo dotado de veas, brazos, ventre, entre outros atributos anatómicos. E ese proceso de identificación e integración resólvese ás veces no acto de plena consubstanciación, fundidas nun todo incomprensível a cidade a poeta e a urbe por ela explorada. Resulta difícil comprender, efectivamente, o prodixio desa experiencia unitiva. Estou falando, uso o término unitivo, no mesmo sentido en que se usou para explicar os procesos místicos, non? Experiencia unitiva, na que latexa un pouso de vivencia mística a interactuar coas procuras da razón analítica. Con frecuencia, a viaxeira é transportada en arroubo, no escuro. Nesa liña de sentido entre os poemas máis enigmáticos, sobrancea o titulado Isto, onde se revela o desacougo producido por certa fulguración intuitiva de impreciso perímetro e significado inapreixável, un río de signos, texto escuro a fluir na memoria da cidade. É o discurso da vivencia inefável, expresado noutras ocasións a través, entre outros procedimentos de cerna simbolista e surrealista, da imaxe visionaria tamén, recurso técnico de uso habitual na poética de Luisa Villalta, e moi frecuente nos poemas en concreto. Onte, Chus Nogueira deixou no aire, pero sin tempo para desenvolvelo, a proposta de que habería algún día que revisar o concepto de hermetismo aplicado á poesía de Luisa Villalta. A poesía de Luisa Villalta é complexa, escura por momentos, pero non é exactamente hermética, porque non é traducível a términos lóxicos, sino que
desde determinados momentos, digamos así, ou zonas de transparencia comunicativa, Luisa se desvía pola vía do simbolismo, pola vía do pensamento irracionalista, pola vía da escrita de base surreal, a territorios que non permiten unha traslación en términos lóxicos. Por tanto, non se trata de hermetismo, sino de poesía complexa ou densa, pero que mesmo así permite ser, bueno, comprendida. A poesía non está escrita para ser comprendida, é outra cousa, sino transmitida. É dicir, unha poesía que permite ser vivenciada por os lectores e lectoras. Máis claros resultan, aínda que tamén de sorprendente efecto, os versos nos que se nos ofrece a imaxe da identificación do eu protagonista con determinados atributos concretos da cidade humanizada, nun fantástico xogo de intercambios. Eu son amando algo de min depositado na cidade tatuada. A camiñante non só percorre rúas e prazas, senón que ela mesma é camiño que se adentra no corpo do espazo urbano ou peza da roupa que constitúe a vestimenta da cidade. É a cidade mental detida en min, a cidade que a escolleu como cronista. A cidade fala con Luisa, fala coa poeta, e a escolle como cronista de ela mesma. E intérprete do seu significado, que finalmente resulta ser a clave semántica dunha imaxe especular. Mírame en ti e escólleme para soñarte. Esa é a voz da cidade, que se sabe habitante no ámbito interior da súa lectora principal. Consciente, ademais, a cidade de que a elección do territorio cidadán como objetivo daquela indagación é unha opción de autocoñecemento. Do tenso exercicio hermenéutico deriva a construción da nova personalidade da viaxeira, que resulta revitalizada no diálogo da observación analítica e renovada na asunción dunha nova obriga de compromiso social e político. En este proceso de autocoñecemento, en este proceso iniciático, está permanentemente presente o diálogo, a necesidade da interacción coa colectividade. Nos dous poemas finais do terceiro apartado do libro, titulado Estampas, dous poemas finais dese apartado, porque despois dese apartado final hai dous poemas de peche, un pouco, digamos, aillados do conxunto. Pois ben, esos dous poemas finais titulados Desandando e Viaxe, a exploradora declara a súa intención de dar por concluída a súa particular travesía cidadá, que lle deixou un pouso de amargura e frustración, provocadas, amargura e frustración, por tanta sumisión voluntaria. Compadecidas de si mesmas e o seu patrimonio incerto, as portas da cidade, as posíveis aberturas de acceso a aquel futuro de liberdade co que a protagonista soñara. O único movimento posible para a hora da despedida consiste, por certo, despedida que se produce final e despedida que se produce habitualmente en todo texto que utilice o modelo, a norma da viaxe iniciática. O único movimento posible para a despedida consiste na realización dun traxecto inverso, desandar as rúas e regresar. Paso a paso, terei de penelopetecer o tecido do regreso. O magnífico neoloxismo, penelopetecer, funde nun único sentido as figuras de Penélope e Ulises, ela a tecer incesantemente o periplo de volta do seu home. Penélope, alén do tecido das teas, traballo que serve para ir adiando a solución da súa posible maridaxe ou matrimonio con algún dos pretendentes, en este poema o tecido é a propia viaxe de Ulises. O poema, de paradigmático título, Viaxe, onde se produce tal prodixio de fusión simbólica, condensa o complexo conglomerado de certezas e dúbidas, soño e desilusión que construyen en gran medida o mundo poético de concreto. A viaxe iniciática relatada foi heroica aventura odisaica que conclúe agora en caída de desencanto, esquecido de súpeto nun verso de grave radicalidade o motivo inicial da esforzada singradura. Deixei a cidade olvidada en instantes olvividos.
Este novo neoloxismo construe un paradoxo que expresa a oposición entre abandono e memoria fiel, tensa suma de contrarios. Esquecemento relativo, pois, o estado ao que resulta reducido o ser da cidade e as súas soñadas vías de liberación. Absoluta e clara é, porén, a nova imaxe da propia viaxeira, decididamente renovada e liberada. Eu mesmo libérome do costume de min. Da experiencia iniciática derivaron importantes consecuencias metamórficas, con clara proxección de futuro sobre a persoa da protagonista. O tecido do regreso é unha arañeira que chegarei a tender con fiachos viaxeiros, centro móvil que retorna na única dirección da miña propia vida. Unha das direccións preferentes no curso da vida de Luisa Villalta foi a da escrita literaria. No conxunto da súa obra, en concreto, e o tecido máis firme, unha arañeira fabricada precisamente con fiachos viaxeiros, e a acción creativa do texto constituíu unha gratificante experiencia de transformación personal. Digo, o traballo de escrita deste texto constituíu para Luisa unha gratificante experiencia de transformación persoal tal como pudimos percibir quen estivemos perto dela e arredor do libro nos meses finais da súa vida. A lectura interpretativa do ser da cidade, do seu rostro amado e odiado, comeza nunha visión xeral a través dun xogo de espellos, o que vimos antes, de imaxes en recíproco movimento de atracción e rexeitamento e complexo intercambio de identidades. Mira e non mires máis. Mirémonos por unha vez. Escólleme, escolle como te odio. Mírate, mírame, mírate en min e escóllete, escolle como te amo. No apartado inicial do libro e en varios poemas das seguintes seccións, o retrato da cidade ofrece, ademais desa imaxe de contrastados ángulos, un perfil de carácter abstracto expresado en tonalidades de discurso maiormente reflexivo. Os poemas dos capítulos sucesivos, non cito os títulos para aforrar tempo, sin abandonar a densa perspectiva analítica, van clarificando os seus significados, incorporando as modalidades descriptiva e narrativa e avanzando cara á concreción do ámbito espazo-temporal para presentarnos en concreto o panorama e os detalles constructivos e humanos dunha cidade identificável a través de topónimos e antropónimos. A concreción do substrato referencial atinxe o seu grado de máxima intensidade no último poema do libro, poema da Cidade Alta, onde a cidade arquetípica e a cidade singular concentran o seu sentido no perímetro do barrio onde a luz e o mar se están orixinando mutuamente. Lugar de nacemento da poeta. Aínda que os nomes do barrio da Falperra e da cidade da Coruña non son pronunciados en ningún momento, non podemos prescindir destas referencias clave da experiencia vital de Luisa Villalta, que explica, senón o discurso poético de en concreto, si o fundamento emocional da súa acción creativa. Esta cidade concreta, aquela cidade arquetípica, fundidas nun ser único de entidade antropomórfica e femenina, é un organismo inarmónico, desequilibrado, abismal, monstruoso, vítima indefensa, triste cidade derrotada, que suscita o achegamento afectivo e solidario da poeta en alternancia coa desilusión e a rabia. No poema Ruínas, dirixido por unha ollada visionaria de liña expresionista, outra das características expresivas, diríamos, do libro de Luisa, que se intensificarán aínda máis en Papagayo, e a ollada, a óptica expresionista. Maniféstanse os atributos da urbe en vertixe de potente serie enumerativa. Dormida, inerte, ociosa, femia ancestral, desexada, ignorante e lascivamente locuaz. Do seu corpo cadavérico, definitivamente arruinado, despréndense sustancias visguentas, sangue, leite coallado, bolor de putrefacción, fungos. O poema é discurso crítico contra a violencia da demolición especulativa
organizado en estrutura alegórica, procedimento constructivo, reiteraba no libro con notável habilidade. Por certo, a alegoría será o procedimento, eu diría, máis notável, ou máis visível do libro Papagacho, a alegoría. No poema Solares, a urbanización de espazos antes baleiros en cuadrículas que surxen de súpeto interprétase como dolorosa acción da cidade que abre as costuras do monte disposta a parir. Ela, a cidade, disimula a súa miseria vestíndose con novos edificios. Simple aparencia que non resolve o drama da desmemoria, pois a masa vertical das novas construcións érguese no extrarradio do olvido máis profundo. Fronte á vertiginosa e imprudente desmesura dos rañaceos, que no poema titulado con este sustantivo conforman un panorama de magnífica perspectiva múltiple, os rañaceos son vistos en este poema desde abaixo, desde arriba, de fronte. A única dimensión auténticamente humana é a da vida que acontece no nivel da rúa. Os habitantes dos rañaceos ascenden encarcerados nos elevadores, soben e baixan cada día os círculos dantescos do inferno. A cámara crítica, manexada con moi profesional óptica de precisión, denuncia tamén as falsas ilusións da uniformidade e do gregarismo. Unha imaxe máis próxima, aínda que non sempre amável, entregan os poemas nos que se nomean os topónimos interiores da cidade, os seus sinais de identidade doméstica, fabricados con materia simbólica, fabricados xa eles mesmos antes do poema, fabricados, digamos, a través da construción da lingua popular. Son nomes que veñen cargados de valores simbólicos como durmideiras, ánimas, porta dos anxos. O campo das ratas regresa coa memoria do xenocidio fascista de 1936 e a escena das visitas estivais do ditador Francisco Franco, o xeneral que decretaba as festas en estado de sitio. Palabras de Luisa Villalta, festas en estado de sitio. Os nomes de barrios e lugares sinalan tamén a razón do suxeito colectivo, os cidadáns que constitúen o corpo central da cidade e cuxo protagonismo se desenvolve sobre todo na sección titulada Estampas. Os nomes humanizados dialogan coa cidade en dinámica conversa na que a carón da poeta intervén con marcado protagonismo o vento. Non me extraña que interveña o vento porque, en fin, en Coruña o vento ven de todas partes, hasta ven ás veces do chan, comprobado por min mesmo hoxe no meu traxecto desde a rúa Ramón del Cueto ata aquí. Vin todos os ventos posibles, sufrín todos eles. Bien, como? Que podía chamarse ventos. En vez da Coruña, verdad? Sí. Pois ben, os nomes humanizados dialogan co vento, en dinámica conversa na que a carón da poeta intervén con marcado protagonismo o vento, criatura omnipresente, testemunho activo da historia, nomeado en ocasións con letra mayúscula de personaxe simbólico, integrado no curso da existencia colectiva como fundamental marca de identidade. É o vento do norte que move a luz do faro, un ser animalizado, ameazante, agresivo, ou, pola contra, espírito benéfico, compaña solidaria, voz serena. Baila o vento no poema Cita, nunha heterodoxa danza da morte, de mans dadas coa cidade e as súas xentes, unidos todos en celebración de anguriada alegría. De tempo vou mal, non? Non, vas ben, 5 minutos. A ver, vou acelerar. A ver que podo saltar de aquí. Esto es terrible. Un momento, perdonade, porque teño que dar un salto, pero antes de dar un salto teño que mirar para onde salto. Bueno, as multitudes coas que Luisa interactúa e que quere coñecer son maiormente multitudes resignadas, sumisas, cidadáns dominados, incapaces de construir e habitar a praza pública da identidade colectiva. Pero hai momentos en que se justifica históricamente, por razóns históricas, esa condición, entre outros, naturalmente, o peso da ditadura. A historia do levantamento fascista do 36, mais a longa ditadura explica, en parte, ese estado de sumisión. Hai, sin embargo, en medio destes poemas de desilusión,
alguna fisgoa, alguna xanela aberta á esperanza dunha posible revolta ou dun posible cambio, dunha posible transformación colectiva. E no poema os estados anímicos da poeta ou do eu poemático están sempre oscilando entre certeza e incomprensión, entre esperanza e desilusión. O seu, como viaxeira iniciática, foi un proxecto de procura de certezas movido pola vontade de intervención pública desde o poema que naturalmente, como a experiencia da acción social e política nos confirma con frecuencia, bate contra a inercia da pasividade e o conformismo colectivos. Pero a poeta asume a súa propia responsabilidade en clara actitude autocrítica. Proba de tal posición constitúe o poema Foráneos, denuncia da opresión e o control exercido polo poder sobre os inmigrantes, habitantes do mundo subterráneo, dos círculos dantescos da pobreza, os circuitos do gas. Aquí hai unha serie de imaxes fermosísimas, duras, de carácter expresionista, as rotas profundas dos diamantes e os condutos petrolíferos. Fronte á miseria e á tristura do colectivo humano convocado pola protagonista, sitúase ela mesma, instalada en cómoda situación vital e consciente da súa insignificancia diante do drama humano que testemunha e delata, dicindo, ninguén son eu tan no meu sitio. Albíscase un horizonte de rebelde acción liberadora no poema Estacións, onde se anuncia a posibilidade de que os habitantes escollan fronte á derrota o rumbo dun glorioso comenzo, que poría en marcha unha trayectoria de amor definitivo. O presentido futuro de liberdade e xustiza contrasta coa historia do fracaso e o sometimento nun poema onde transitan polas rúas os tolos da cidade en procura dun alén ansioso. É o poema titulado Sul, que reúne un fato de figuras marxinais e de personaxes singulares como o Coxo Novoa, o Andareiro, o Narciso Correal, a Meniña das Trenzas ou o pintor Urbano Lugrís, espléndidamente caracterizado na súa orgullosa e insurrecta posición de dignidade atroz. Creo que dignidade atroz é un sintagma perfecto para retratar a figura de Lugrís. Este grupo humano constitúe un dos círculos profundos da cidade vencida e asemade a enerxía potencial da súa redención en mans do exército civil dos habitantes proscritos. Finalmente, en dramática acción radical, a revolta decisiva producirá un catártico estouro aniquilador que destruirá a cidade. A forza popular desa treboada xusticieira procede da memoria viva da cidade antigua, que habita no interior dos seus habitantes e que chega máis unha vez transportada polo vento. Haber houbo e hai unha cidade envolta no vento perpetuo da ansellada destrucción. O cataclismo presentado como soño simbólico de catarse constitúe o núcleo culminante do rumbo iniciático que dirixe os destinos da cidade, da triste cidade derrotada, da enorme criatura femia fundida coa poeta nun todo incomprensible. O complexo e contradictorio tránsito emparella coa da viaxe principal, a que a Penélope odisaica navegante en terra firme realiza ao longo do itinerario completo do libro e que podemos intuir motivado pola experiencia persoal da autora polas vías da transformación interior. Podemos intuir, eu podo intuir, que alén deste produto literario e alén do proceso de escrita, houbo na vida de Luisa un proceso vital de viaxe iniciática, tal vez inmediatamente anterior á escrita deste libro. Non o podo demostrar porque non afondei na biografía de Luisa, e tampouco sei se as biografías que este ano foron aparecendo se fala desa hipotética, posible, pero que intuo viaxe iniciática de Luisa. O propio proceso de escrita e as descubertas trascendentes que tal actividade propiciou debeu incidir con intensidade no desenvolvemento desa íntima metamorfose, fundamentada nas dúbidas e certezas existenciais e ideolóxicas e na vontade de intervención pública que conduciron as rutas da vida de Luisa Villanta. E tamén nós, lectoras e lectores, resultamos fondamente transformados como destinatarios e partícipes
do espléndido discurso íntimo e civil de En Concreto. Singular exercicio alerta da subxectividade reflexiva, desbordante en ondas de marea épica, entre a decepción crítica e o soño da revolta liberadora, movido pola forza do vento da historia, o vento que trouxo ao tempo de nós un dos libros máis importantes do novo século, o libro de Luisa Villalta, a poeta da cidade. Moitas gracias.